Están facendo misturas de traixadura, albariño e godello, e polo que se ve, pues están salindo uns... Claro, imagínate. Que o Ribeiro moi pequeniño, é moi, moi, moi pequeniño, pero que ten as condicións climáticas... Vamos a ver, según os expertos, as mellores condicións para a producción de viño en Galicia é o Val de Monterrey. Vamos a ver, por que? Por que é un val? ¿Sí? Vamos a perder outras características que temos, por exemplo, na Ribeira Sacra ou en Val de Horras, que son bancais. ¿Sí? Pero a ser un val, pero tamén ten zonas santas, ¿eh? Dicir, non é val, val, val. Ten as súas zonas santas que van cara ao Imbra, por aí. Despois, solamente o Val de Monterrey ten máis hectáreas que todas o resto de denominacións do Dixe Xuntas. Pero Rivadavia é un vinho blanco estes últimos anos, me dixo de... Sí, eu creo que en Galicia, en brancos, pouco temos que aprender. Non quero ser soberbio, pero... pero, dicir, eu lembro-me nunha... Viña a dar un curso un afamado enólogo da Rioxa, cando eu traballaba en Rivadavia, chegou e foi o primeiro que dixo, bueno, aquí de branco non vou a dicir nada, me tenedes que ensinarvos a min. As palabras seguintes dixo, ora, de tintos tedes moito que aprender aínda. Bueno. Por a elaboración, aprender... Eu creo que a aprendizaxe non é só por a elaboración, creo que ainda faltan moitas viñas por reestruturar. Pensa que, según os expertos, para que unha viña empece a dar viño de calidade, ten que pasar 5 anos. Por lo tanto, claro, facer esa inversión tampouco é fácil, Non é fácil dicir, voto aí 5 anos. As viñas tienes que cuidar con moito mimo ano tras ano. É saber que hasta que pasen 5, que empezan. Pero que empeza a dar rendemento 6, 7 anos, as reestruturacións vanse facendo moi pouquinho a pouco. Dicir, pois ti imagínate un paisano da Ribeira Sacra, que sería un vitivinicultor pequeno, que teña fincas unha aquí, outra lá, outra lá, outra lá, vai indo por partes, Vai pouquinho a pouco, introducindo, saca viño de mesa, viño amparado pola denominación, para ir vendendo, pero o proceso non é fácil, e ademais xa hai moita competencia. Pensa que solamente o que produce Nova Zelanda, ou Australia, ou California, nos non podemos competir a nivel de producción, nos podemos competir a nivel de calidade. E esa calidade non é a nivel desto, do líquido. A calidade ten que ser un paquete, non? Ese paquete tamén é o noso medio rural que temos que poñer en valor e prestixiar. Ese paquete tamén é o mellor facer partícipas persoas. De feito, eu onte vi un reportaxe sobre as 12 da noite, creo que eran no segundo canal da televisión española, que falaban de viño, e unhos finlandeses que chegaban a Rías Baixas, a Cambados, creo que eran Cambados, sí, a facer a vendima. E deixabanlles unha parcela para eles, para que eles vendimaran. Sabes como son as viñas que son parras altas en Rías Baixas, e ían coas tixeiras, e claro, dicían que era así, non? Uns traballan e cobraban, e outros pagaban por poder traballar. Curioso, non? Claro, é que hai que vender un paquete enteiro, que senón non rondamos. Dicir, é imposible que unha zona tan pequena, en Brancos non vai haber problema, porque o Branco xa está moi recoñecido, non? Pensa que para que aquí se levaron cepas para replantar en California de Albariño, xa fai uns cuantos anos, o precio medio dunha botella en Estados Unidos de Albariño son 30 euros. Dicir, dai para arriba, Por tanto, estamos falando de que se está moi recoñecido o Branco, ano tras ano, da igual o Branco de que zona de Galicia sexa, que... Eu lembro unha vez, unha anécdota. Eu entro en dous lugares nos que me formei, un deles foi en Barcelona, e cos meus colegas de doutoramento, que cada un era dun lugar do mundo, e, gallego, tal, temos que fazer un día Barcelona hai moitos galegos, non, temos que fazer ir un día a un restaurante galego, busca ti, tal, vale, sí. E, bueno, contactei con un restaurante moi pequeniño, que só ten 8 mesas, que está ali cerca ao campo de Barcelona, que o leva xente, bueno, moi amable, e ali de vez en cando tomar un viño, parece un bon sitio, non? Típico, comida galega que me pode ofertar. La con congrelos ou un cocido, estas cousas, non? E dixe, bueno, eu con isto sempre tomaría un viño tinto, pero os amigos que vou traer están todos por beber albariño, ten que ser branco. Inda que branco con chourizo non creo que este é moi bon, pero bueno.
Eles querían Alvariño, claro. O que Alvariño coñecen, non? E chegamos ali, bueno, estaban as botellas xa colocadiñas na mesa perfectamente. Uau, como saben. Hasta que hoxe os digo, mirade, vos non estades bebendo Alvariño. Veña, que me estás dicindo, que non estades bebendo Alvariño. Collen a botella e dixen, mirade, isto é Godello. Pasa que o Godello non coñece ninguén. E chamei o dono do restaurante e dixen, non che cargara Alvariño. Bueno, que tal, é que eu son de Verín, e claro, hai que meter... Non vas meter Alvariño, pero a xente estuvo e pecha que é Alvariño, que está tan bon, claro, e claro que está moi bon. Claro que está moi bon, Eu queria te preguntar unha cousa, como viñeron os americanos ese viño da bodega da Cobo que veía 90 céntimos o litro, no supermercado, que deron unha fama... Esa reportaxe de onte que vin tamén falaba. Eu vi unha presa para sí, sí. Tamén falaba diso, Ahora din, onte polo que dicían na reportaxe era que se a botella que se enviou, a caixa que se enviou para o premio, se era outro viño. Claro, os donos da adega, que é unha adega cooperativa, creo que é a Santa Marta, que é da Rúa. O viño chamase a Rúa, de feito. O Rúa, chamase Rúa, ten unha etiqueta. É un viño normal. Pero onte dicían que é un viño de ano, eu explico xe como é ese viño. Ese viño é A adega cooperativa Santa Marta ten uns cuantos viños. O viño sai por calidades nos prensados. E por tipo de uva, lóxicamente, non? Pero por calidades nos prensados. Por lo tanto, o primeiro prensado é o viño que se pon a disposición no mercado máis caro. Dicir, o que a adega ten como viño máis prestixiado. Despois, os seguintes prensados van salindo viño de menos calidade. Despois depende se é monovarietal ou con uvas moi prestixiadas ou son uvas xa que quedan aí que non dan uns aportes moi bons, non? Pois normalmente estes viños tan baratos o que son é unha mestura de uvas. Non dan moito máis de 11 graus, 11 ou máximo 11 e medio, son viños de mesa. Eso quer dicir que non estén bons. Que sucede? Que non se gasta tanto diñeiro en preparalo. Pero que estén bons non quer dicir. Pero desde que tenga cosecha vendida, xa non tienes gasto cantidad. Sí, sí, onte dicían que, bueno, que ahora están seleccionando clientes para ver a quen lle venden. Que non teñen cosecha suficiente. Eu falo do que leo na prensa. Sí, sí, eu digo yo, porque onte vi na reportaxe. Están seleccionando clientes, que curioso. En Gales tiñen viño, As grandes comercializadoras hoxe en día son as grandes cadeas de alimentación. Gadisa, Moroski... A mellor algo, se o surdo está Ruano, moncha para dentro. A surdo non vai nada. Aí chegaron a Rivadavia, ou foi ao revés? Como, como está? Cando os judíos chegaron a Rivadavia, porque Rivadavia era por telete, moi ben, e ao que van os judíos precioso. É que cando os judíos chegaron a Rivadavia, xa había viño en Rivadavia, ou cando os ingleses embarcaban o viño no puerto de onde está a zona militar, como se nos más rola, no barrio de Marín. Ah, de Marín, sí. Lo levaban un carro, un coche, un barcado ahí para intentar. E Cardesios, No, lo levaban un barrio Cardesios. Ah, bueno, eso sería despois máis moderno. Bueno, para un dos meses, yo acordo que non é tan bello. Eu vou fazer unha pregunta. Voy a responder a unha pregunta. Voy a responder con unha pregunta. Houbo xudíos en Rivadavia? Según a historia, sí. Según algunha historia. O barrio está ali, eh? O barrio está ali. Eu digo unha pregunta. Ali quando está o Fiuces. Vamos a ver, eu traballaba no barrio Fiuces. Porque o Museo Etnolóxico ten a sede no mesmo barrio. Sí, sí, sí.